No. Non me podo creer, no. No. No, é que non me podo creer, é imposible. O sea, levo 2 horas mirando como unha tipa imprime figuras do Pato Lucas en 3D. Parecemos normal. E a min ni me gustan as impresoras, ni me gustan os 3Ds, ni me gusta o Pato Lucas. Coño, malditos teléfonos. Xa tiro co teléfono, non lo quero. Vou coller a revista, que tamén di cousas que non me interesan, pero polo menos leo un pouco. ¿Qué tal, cariño? Buenos días. Que tal? Buenos días. ¿Cómo estás? Ben, ¿Vas a trabajar hoxe ou qué? sí, salo ahora mismo. Muy bien. Non vou almorzar nada porque tomei 2 tartas de queixo Xa te vi, xa te vi, non me fai xa te falta vi. nada. Bueno, 2 ou 3 ou 4 tartas. Carai, pero hai un almorzo normal, como manda a xente, con café, todo ben, todo normal, fruta, paz, galiñas, joder, está moi ben todo. Que che iba a dicir eu? Vai o día perfecto de momento, eh? Sí. Sí. Acórdate que tes que ir buscar a miña nai ao aeropuerto. Xa se jodeu o día ben cedo, hombre. Mira que íbamos ben, ó. Que ben íbamos. Aquí ben íbamos. Hai que ir buscar a tua nai ao aeropuerto. E logo tua nai, que hai 6 kilómetros ao aeropuerto. 6 kilómetros. Non pode vir andando. 6 kilómetros. Ai, dixo o médico que había que andar. Non pode tua nai vir andando 6 kilómetros. Non pode. Ten 114 anos. Mo vai vir andando. Que levo chaleco, entonces, ten moita edad, sí, sí. Bueno, non pasa nada. Non podo ir. Non podes. Non podo ir por ela. Pero si tes o día libre, que non tens que ir traballar. Claro, non teño que traballar para aguantar a tua mãe, eu considero o traballo. Entonces, se non traballo, non Mira, traballo. sabes que? Non penso discutir contigo. Perfecto, ala. Pois xa está. Pois xa me das unha alegría. Venga, vámonos. E sabes por que non vou discutir? Que veña facendo autostop, a ver se acollen. Ven aquí. Dime. Sabes por que non vou discutir? Por que, cariño? Porque as discusións matrimoniais son a principal causa de divorcio. Mentira. É verdad? Mentira Lino eu. cochina. Lino eu outro día. A principal causa de divorcio es el matrimonio. Faime caso a mí. Acabo de leer Que leche? que os reis de España Sí. a semana pasada fixeron 22 anos de casados. Ño, moito me parece a min pa un Borbón. E sabes por qué? Sabes cando se separou Juan Carlos I, o rei emérito? Sí. Dixeronlle, vais a separar os reis, e dixo outro, máis. Dime, a ver, Felipe e Leticia, a ver. Ti sabes por que Felipe VI e Leticia levan tanto tempo casados? Porque vive nunha casa moi grande, entón non se ven todo o día. Hombre, claro, vive no Palacio de Zarzuela, un vai pa un lado, outro vai pa outro. Nós vivimos desta mierda de piso de 60 metros cuadrados, tropezamos uns cos outros. Non foi por eso. Leticia Sí. contratou un asesor matrimonial. Carai. Como te quedas? Bueno, enténdese, porque tamén daste conta que Felipe é o sexto home que ten. Chamanlle sexto porque é o sexto home que ten, non? Felipe é o segundo. É lo de que será sexto, por que lle chamarán sexto? A será irmão de Camilo. Que és tú? De Camilo sexto. Pode ser. De irmão de Camilo sexto. O caso é que o asesor recomendoulle... Eso licheo todo na temprano. Na temprano. Na temprano. O asesor recomendoulle que nunca discutiran á cara, mirándose á cara. A que discutan, pero sin verse. No, que discutan con un intermediario que fale por eles. A teño unha persona na máis para discutir, que lle digo vaille dicindo ao outro. Correcto. Bueno, Eles pero nunca discuten... Xa, teño unha persona para eso, Xa quedaría ali xa de seu pai, ao mellor, unha persona.
E que che vai dicir eu? Pero que esa xente ten ali no Palacio da Zarzuela, hai mayordomos, hai jardineros, hai cociñeros, teñen de todo. Nós non temos asesor deso, non temos asesor matrimonial. Bueno, pues nós podemos chamar ao veciño do lado. O veciño do lado, Antonio, xa se separou, xa se librou de todas esas mierdas, e non o chames, non molesta. Pídocho, por favor, non o chames. Antonio! Joder. Antonio! E ben, xa saltaba Antonio, Ai, non se matou de milagro Antonio, Deu a volta en sí mismo. O tipo deu a volta en sí mismo sin mover unha perna. Pude romper a cadera perfectamente. Antonio, non molestes. Antonio leva 7 meses separado. Que lle importa a ele? Antonio, ven. Díxome outro día Antonio que levaba 7, desde que se separou, non volveu a comer con cubiertos. Todo pisa, bocadillo. Todo. Vente, Antonio, ven para acá. Que tal, Antonio? ¿Cómo estás? Ponte ali. Antonio, aí estás, Tipo fuerte, Corto de pata, Antonio. Pero é unha persona fuerte. Que tal, Antonio? Como estás? Cal é o plan? Non vamos facer un trío, non te emociones. No. Tranquilo. Mira, Antonio, Atende ti aí. teslle que repetir ao meu home o que eu lle quero dicir. Sí. E despois o que che diga el, tesmo que vir dicir a min, vale? Porque nós non queremos falar entre nós, ti eres o intermediario, vale? Para non discutir dándonos a cara, non? Correcto. Eu voume pa aquí, por exemplo, vale. Tú dixlle a él, entendixe, non? Sí. É que se non entendes eso hai que enterrarte xa. No. Vou pa aquí. Eu fago que non... Oi, Antonio, dalle. dille ao meu home que ten que ir buscar a miña nai. Dixo a tua muller que tiñes que ir a buscar a Ana. Que tiña que ir A buscar a Ana. buscar a nai. Vouche escribir a resposta para que non te olvides. Vale? Porque igual te olvidas polo camiño. Vouche escribir aquí nun folio, vale? Para que non te olvides. Acordaraste? Ao mellor, sí. Leva por si acaso. Non me fío de ti. Dixo non. Dille que non acepto un non por resposta. Dixo que non acerta o non por Que non? resposta. Que non che acerta o non por resposta. Traimo o burofás para aquí. Dille que eu nunca tuve un problema en ir, porque eu cando vou que ir fun. Igual que cando non hai que ir non vou, pero cando fixo falta ir, eu sempre fun, porque o meu problema non é ir. Eu sempre fun o primeiro que quixen ir. Aquí é todos os sitios. Ahora, cando eu non quero ir e me dicen que vou, eu son xa o primeiro en dicir que vou. Pero ir e eu non vou, e depois que me digan que fun, e non fun, e volver eu para cá, e ir, e vamos todos. Aí non. Dixo que vai buxindo. Como? Dixo, vamos indo. Pero Fixo un resumen. vai a ir... Deronlle un refrán. Pero que non estou falando contigo. Pero vai a ir sí ou non? Espera aí que eu vou preguntar. Que non... Dixo si vas Que a ir ou non? Que non lle estou preguntando a él, estou preguntando a ti. Vai a ir ou non vai a ir? A mí díxome, dille que vamos indo. Dixo che eso. Isto non funciona como isto... Están... Claro, os reis teñen tempo toda a mañá, sí, pero non temos tempo para estar toda a mañá con esta comedia. Isto non funciona. Funciona. Non funciona. Sí, o que pasa que... É máis lío, dá máis traballo isto. Porque necesitamos máis intermediación. Como máis intermediación? Sí, vou chamar a A veciña... Jaime Peñafiel, vas chamar a que máis? No, a veciña. A que veciña? A veciña de baixo. A que? Carmen!
Carmen ha de estar pendiente. Carmen, ¿qué lee? Carmen, sé que estás con ¡Hombre, ella Carmen! puesto. Ven para acá. ¿Qué tal, Carmen? ¿Cómo estás, Carmen? Hola, buenas. Entón, a idea ahora cal é? Ahora eu dixolle a Carmen o que che quero dicir a ti, ti tes o que decir a Antonio e ti dixo ao meu marido. Hombre, ahora sí. Ahora sí, Ahora sí. Ahora sí que vai ser buena, Empezas tú. Empezo eu. Veña, vamos. Carmen, dille ao meu home que o problema xa non é ir. Porque cando un ten voluntad de ir, vai a onde lle dá a gana. Ahora, se ti non tes voluntad e non vas, aí é cando ven o problema. Porque hai que estar cando hai que estar, non cando non faz falta. Aí non hai que estar. Moi ben. Hai que... Non, acabei. Hai que estar. Porque estar é tontería. Vale, hai que estar nos momentos difíciles. Dillo, por favor, a Antonio. Pola mañán café e pola tarde ron. Ahora que... A culpa non é dela, A ti que che dixeron, Antonia? Que tiñas que dicir por la mañana café, por la tarde roncando? Conto che calera a idea que tiñan os guionistas na cabeza. A idea que tiñan é que ela dicíache todo o que dixo. Tú dicías o que podías a el contábame a min e eu dicíalle a el, Antonio, eu dicíalle, debí tirar máis fotos de cuando te tuve. Debí darte máis besos e abrazos las veces que pude. Ojalá que los míos nunca se muden. Y estando borracho siempre me ayuden. Que é unha canción de Bad Bunny. Entonces, ao dicirche el eso a ti, aí é cando dicías tú, por la mañana café, por la tarde ron. Pero eu xa dixen antes. Pero bueno, vámonos a intentar igual, ¿no? Total, ¿para dónde vamos ahora? Antonio, dille aí. Antonio, ven aquí. Dille a Carmen. Debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ojalá que los míos nunca se muden. Y cuando esté borracho siempre me ayuden. Hacho perre. Di, si tú me quieras sacar más fotos. Non me extraña que os reis tiñan isto na casa. Isto é mellor que é Nintendo, mellor que é Netflix. Ai, Dios, non entendo. Eu estes señores levos para casa. Jova. Non funciona. Funcionaralle ao rei Felipe a reina, pero a nós non nos funciona. Pero por que ao rei sí que lle funciona e a nós non nos funciona? Ah, xa sei. Se sabes que? Porque non nos funciona porque hai que mandar a teu pai a Abu Dhabi. ¡Aplauso para eles, por favor! Oye, aparte, colleron perfectamente o espírito do Land Rover. Moi ben. Que é o que facemos nós? Facelo mal, Claro. para que parezca que está ben. Aí está.